Sí, la verdad que sí, ¿eh? Sí, se fai unha cousa. Mágoa. Teño mágoa de toda esa xente de aí fora. Os veciños, os que pasan pola rúa, os das quendas esas, dos supermercados, dos bancos, os dos bares, os compañeros do traballo, os que conducen os seus carros arriba e abaixo, os que corren, pasan, pasean e falan en grupos. Toda esa xente, todos esos inconscientes que deixan marchar o mellor das súas vidas, ese atallo de ignorantes cos seus sorrisos, os seus saúdos, coas súas amizades e as súas parellas, e que non vos decatades, abrid os ollos, non vos decatades, e que só eu me dou conta, malditos cobardes, e que só eu son quen de me dar conta do baleiro desta outra mañá de porta desde sol e pasarinos. Tan absurda e disparatada e tan absolutamente inútil. Ben, tabaco, tudo ben. Recoñezo que debe haber aí fora algún opiáceo, quizáis un subconsciente colectivo que di rir, sorrir, saudar, falar, berregar un pouquiño todos os días mentres mudades todos parvos.